son Luís da librería Metáfora de Pontevedra e vou vos a recomendar un par de novelas que poden ser de vosso interés para estes días. Vamos a ver, a primeira é esta, Circe, o pracer do azul. É unha obra de Begoña Caamaño, unha autora de Vigo que, bueno, morreuse fai uns anos, desafortunadamente. É unha novela que se atreve nin máis nin menos que a meterse no mundo clásico grego. É unha novela directamente relacionada coa Odisea. Como sabedes, Ulises, de volta a casa, enganchou a chaqueta en moitos sitios. Un deles foi coa deusa Circe. Esta novela, dunha forma en parte epistolar, relata unha certa relación aí entre Circe e Penélope. A pesar de meterse con semellante desafío como é o mundo da Odisea, a autora sale moi ben parada desde o meu punto de vista. Con esta novela apórtanos un punto de vista sobre Ulises, pero en especial máis sobre Penélope, que merece moito a pena. Porque, entre outras cousas, Penélope xa non se ve solo como unha muller que se limita a esperar o seu esposo, non? En fin, espero que vos guste. A segunda sería esta. O autor é Antón Ribeiro Coello, titúlase As rulas de Bacunín. Bueno, esta é unha novela de ambientación histórica, desarrollase pois desde uns anos antes da Segunda República, fundamentalmente na Segunda República, e despois prolóngase un pouco, chega incluso hasta o franquismo, pero, bueno, fundamentalmente na Segunda República. E descúbrenos un factor social, político, do que se fala pouco, que é a importancia que tuvo no seu momento o anarquismo e o anarcosindicalismo. É unha novela moi ben ambientada, de feito, ten algún asesoramento aí de Dionisio Pereira, por exemplo, que é un historiador que conoce perfectamente todo ese fenómeno. E aparte de relatarnos ese ambiente histórico, relata tamén unha historia de amor moi interesante entre o protagonista e a súa esposa. Bueno, espero que vos guste.